Son as imaxes espectaculares de un incendio que se producía esta mesma tarde na Estrada ao Fío das 2 da tarde na Rúa Marín. Unha persona, por certo, resultaba ferida de consideración e foi trasladada por un helicóptero ata un centro hospitalario de Santiago. Saúdos, señores, señoras, moi boas noites e benvidos unha vez máis aos servicios informativos de Estrada Televisión. Neste día marcado tamén por outros asuntos que ya agora mesmo lles resumimos en titulares. Dous puntos de acceso a internet en este momento e que precisamente non están situados nas parroquias, sino que están situados na vila e bueno, queda un ano por diante e dentro dun ano falaremos a ver como subiron todas esas porcentaxes de emprego das novas tecnoloxías. Dentro de unha feira pequena e humilde como pode ser a Estrada, bueno, pois eu creo que lle temos que dar o salto de calidad suficiente como para traer os vindeiros anos pois aos profesionales a expoñer e sobre todo aos clientes a comprarlle a estes profesionales, non? Porque foi sobre as 2:30 da tarde. Un incendio nun inmoble da Rúa Gradín provocaba a presencia inmediata dos voluntarios de protección civil da Estrada, das forzas de seguridade e posteriormente tamén dun helicóptero do 061 para o traslado de unha persona que resultaba ferida de consideración, ferida grave nese lume. Aínda non se coñecen as causas de que ou por que se producía o lume. En todo caso, parece ser que podía tratarse de unha combustión de gas. As imaxes falan por si solas. Dos puntos de acceso a internet en este momento e que precisamente non están situados nas parroquias, sino que están situados na vila e bueno, queda un ano por diante e dentro dun ano falaremos a ver como subiron todas esas porcentaxes de emprego das novas tecnoloxías. Dentro de unha feira pequena e humilde como pode ser a Estrada, bueno, pois eu creo que lle temos que dar o salto de calidad suficiente como para traer os vindeiros anos pois aos profesionales a expoñer e sobre todo aos clientes a comprarlle a estes profesionales, non? Porque Punto e final. Queremos facelo hoxe con imaxes do Entroido. Xa
despois do enterro da sardiña, a típica o punto final do entroido, hoxe aínda temos imaxes para seguirlles ofrecendo. Neste caso, dos máis cativos. Disfruten, como fixemos nós, cando estábamos vendo estas imaxes. Son o entroido en esencia pura. Mañá volvemos a estar, mesmo sitio, mesma hora. Saúdos e moi boas noites. Mamá, yo quiero ir a Canarias para vivir tu carnaval, junto a esas playas tan románticas, amanecer en carnaval, gentes distintas de cualquier lugar, se dan la cita en carnaval. Vamos allá, vamos allá. Vamos allá, vamos allá, vamos allá. Sí, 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 vamos allá al carnaval.